A preocupación na Mariña é máxima polo futuro de Alcoa, unha empresa que representa o 35% do Producto Interior Bruto da provincia, e que aínda non se sabe nada sobre a tarifa eléctrica que debe aprobar o Goberno Central para garantir a súa continuidade. Por tanto, hai que insistir en que efectivamente esa tarifa competitiva chegue, chegue pronto, que non é bon deixalo para o tono, que o Goberno debe cerrar este episodio antes de que empece o outono, e, portanto, a Diputación lle vai instar. Será no pleno de setembro, se non hai antes unha contestación do Goberno. O presidente da Diputación, que en xuño se reunía co Comité de Empresa, lembra que a tarifa eléctrica representa o 40% do custo total de producción da factoría. É difícil de explicarlle aos galegos e aos lucenses de que, sendo como somos excedentarios na producción eléctrica, é dicir, que producimos máis do que consumimos, incluído o consumo de alcoa, non se xamos capaces de resolver un problema que ten esta empresa e que, sobre todo, afecta non solamente a 2.000 persoas, sino toda a economía dunha gran parte desta provincia se ve afectada. Garantir un prezo competitivo será determinante na decisión que tomen os accionistas da multinacional antes de que o 31 de dezembro remate a tarifa actual.